Que ben se escoita. Boa tarde a todos e todas, moitas grazas pola vosa asistencia. Eu son Ana Durán, son a secretaria da Sociedade Antropolóxica Galega, a sociedade que organiza esta xornada sobre o Entroido. Que este ano, ben, pois volvemos á presencialidade despois destes 2 anos de pandemia que parece non ter fin. Felizmente, pois aquí nos reunimos todos outra vez nun marco incomparable, precioso, totalmente solemne, sagrado, precisamente para falar do noso sagrado Entroido, non? Entón, este ano a min tocame a encomenda de ser a oficiante que inaugura estas xornadas, que como todos os anos que se celebran, consta de 2 días, pola tarde, o venres e o sábado. Este ano temos presentación de varios traballos de campo que se traduciron en produción escrita e tamén diversos relatorios, non? No día de hoxe temos aquí a Carlos Ares, que nos vai presentar o seu traballo que publicou recentemente na Saga. Tamén vamos a ter a Rafael Quintía, que tamén vai presentar unha obra de recente publicación. E despois teremos 2 relatorios, un sobre o periódico SIL, 25 anos poñendo en valor a cultura do Entroido de Galiza, e Nieves Amado, que nos falará do Entroido de Ourense, Rebos de Chao, un entroido durminte na Serra de San Mamedo, lugar de conexión entre os felos e os pliqueiros. Ben, entón, sen máis ceremonia, imos comenzar con estas xornadas presentando aquí o compañeiro Carlos Ares, que bueno, Carlos é ourensán de Viana do Bolo, é escritor, investigador social, etnógrafo, ten publicados varios traballos en diversas revistas, como pode ser Revista Entroido de Galicia, Fol de Beleno, Anuario de Antropoloxía e Historia de Galiza, Ferrol Análisis, Mazarelos, Osil, Saudade, Xurdimento, Lua Nova e a Nosa Bisbarra. Tamén é autor dun libro que se chama Ilustres, é o gañador do 23 Premio Vicente Risco de Ciencias Sociais do ano 2019 coa monografía Festividades de Inverno na provincia de Ourense. Hoxe temos a honra de que este aquí con nós para presentarnos a súa obra Apegotes, Burros e Trangalladas, Ritos de escarne e mofa na tradición galega, que publicou con nós a Sociedade Antropolóxica Galega no mes de decembro do ano pasado. Entón, pois nada, sen máis preámbulos, Carlos, o auditorio teu. Sí, está eso sí. Hola, bueno, boa tarde a todas e todos. Gracias, Ana, por la presentación e gracias a Saga unha vez máis por convidarme, unha sociedade da que me sinto tan integrada e tan partícipe. Bueno, vou vos falar dun caderno que presentamos o ano pasado, Apegotes, Burros e Trangalladas. Bueno, estos 3 termos, por empezar a dicir, apegotes é un termo que eu recollín nas terras altas de Trevinca, o de burros o collindo mestre Vicente Risco, e Trangalladas pois foi unha sesión que me fixo o compañeiro Rafa Quintía, que despois chegará, que el recolleu en terras de Doade, das que precisamente pois nos vai a falar despois. Bueno, para facer a presentación un poquinho máis dinámica, o que fixen foi presentei unha pequena presentación nun PowerPoint. Bueno, vou ir facendo desde aquí, se non me levanto, porque se se escoita ben desde aí, a min a verdade que me gusta facer un pouco máis as presentacións, ser un pouco máis activo, máis de pé. Pero bueno, comezamos. Eu este traballo o fun enfocando a través de, digamos, do ciclo anual dende o 1 de xaneiro ao 31 de decembro. Fun, bueno, investigando, facendo traballo de campo para saber cuáles son todo ese tipo de falcatruadas, de brincadeiras, de bromas, de mofas que están tan asentadas na nosa idiosincrasia galega. Bueno, hai moitas moi variadas, foi un traballo que fixen nas 4 provincias, entonces que leo o traballo pois verá que hai representado e ademais hai moitas coincidencias neles. Entón empecé no ciclo de Nadal pola noite de Ano Novo, donde, bueno, pois nalgúns lugares, como nunha aldea de Bande, pois colocan o Ano Novo e Ano Vello,
bueno, é un meco que colocan para o ano novo, yo poñen a, digamos, a persona que mellor se portou coa comunidade durante todo o ano, e ano vello, pois, o revesa, que digamos que estos son uns rituais todos moi de comunidade. Despois repasei tamén a Noite de Reis, onde empezan eses cantos, eses petitorios, onde, bueno, pois ao mesmo tempo que van facendo eses cantos, pois se van facendo todo tipo de bromas cos enmascarados que aparecen. Entre eles, pois, bueno, quixen nomear aquí, no libro hai máis, pois o Peloto que aparece na aldea do Tameirón na Gudiña, ou a Rita en Chaguazoso, na mezquita. Bueno, aí tedes unha imaxe da Rita recollida ademais no xornal o SIL, que tamén despois tenemos os seus representantes aquí falándonos. E despois, bueno, unha vez pasado eso, pois seguín co Entroido. Bueno, para min o Entroido xa empeza, o ciclo empeza no 1 de decembro e vai, ao meu entender, eso que eu ata a noite do martes de Entroido, antes do inicio da Coresma. Aquí no Entroido, bueno, pois aparecen todo tipo de máscaras que van asustando, fustigando, pero que a mesma vez tamén fan unos rituales donde se suceden ese tipo de bromas ou de situacións que tanto alegran como incomodan a comunidade, pero que fan que haxa unha reacción en cada un dos individuos que están vendo e que se produzan, en certo modo, pois certo tipo de mofas. Todo está máis analizado e interpretado no libro, pero, bueno, penso aquí non é cuestión de explicarlo tan así. Despois aparecen, bueno, outro tipo das estopas, cins, a fariña, chirnas, farrapadas, os bolouros, que son estas boliñas que recollen nunha aldea de Maceda, en Tioira, bueno, que se utilizan pois para enfariñar a xente, bueno, enchirnar, manchar, e que con esas situacións dun correndo tras os outros, pois se van facendo todo ese tipo de situacións que tamén son moi cómicas. Seguindo o Entroido, pois adiquei un apartado moi importante ao que é o burro, non? A figura do burro que aparece na Carta do Burro, que foi, bueno, non hai moitos anos o recuperaron nunha zona da Estrada, bueno, pois que mandaron a suposta carta de amor de un pretendiente, ou tanto sexa home como muller, facendo unha declaración, e ao final resulta que todo era broma e acaban, bueno, pois son unhas cartas que eu tive a oportunidade de ver algunhas, son moi curiosas e aquí podedes velas. Despois está o de dar ou poñer o burro, que, bueno, que tamén é algo que se fai despois nas apegotas no 28 de decembro, ou pegarlle a alguén, ou simplemente facer un dibuxiño dun burro e meterlo no bolsillo a alguén para que despois, cando apareza ou leve colgado, pois o resto aproveiten para mofarse deles. Despois aparecería o burro do ano, que é un meco que aparece, bueno, o recollín nunha aldea do Concello de Lobios, na provincia de Ourense, donde tamén, bueno, se coloca na leira ou na cerrada de alguén, pois para que siga mofando, para que se poidan mofar, e o que fai a xente en canto ve, pois intentar quitalo. Bueno, se producen esas loitas, como digo, está todo analizado aí. E despois temos os testamentos dos burros, non? Donde se reparten esas partes dun dos animais mortos nese ano na aldea, e se ponen situacións moi cómicas de como as van repartindo. Bueno, pois aí elexín esta foto que me parece moi significativa dunha comitiva do que é o testamento en Matamá. Tamén no Entroido este tipo tamén se daba esta é unha foto de 1926 onde eu vivo en Viana do Bolo, nos reinados, porque tamén cando se facían a festa dos Reixes de Galos, pois tamén había este tipo de que se repartía, e, bueno, isto son unha cita que recolleu Nicolás Tenorio na aldea gallega entre 1900 e 1905, tamén en Viana do Bolo, bueno, e aí se ve como, bueno, a socorre Rosalía de Sadilla Peitúa, que é o que a ella les falta e a min tanto me gusta. É dicir, esas situacións que poden crear certa incomodidade en algunhas das persoas e que sirve para que os outros pois se poidan mofar deles. E por último, tamén repaso o Entroido, digamos que sería a temporada do ano máis vasta neste tipo de situacións, non? Son as que máis ten, porque tamén ese tempo de transgresión, pois, digamos que o permite moito máis.
que aparecerían esos xoves de comadres e compadres onde se producen esas loitas de sexo, se producen fariñadas ou incluso ese robar os potes para cando están cociñando e algunhas veces vas a roubar o pote e resulta que só había auga fervendo e o que intentaba mofarse resulta que é o mofado. Despois aproveitei para meter aquí, ainda que estas son durante todo o ano, pero bueno, aproveitando que o rememoran no barrio da Seiroás, en Ourense, na Festa da Pita, e temos a Antonio Gumersinda. Bueno, pois esas cinzarradas que se facían cando alguén casaban viúvos e, bueno, non querían pagar ese convite ao resto da comunidade. E despois, bueno, de aquí pasaríamos a Noite de San Xoán. Bueno, isto o quixen poñer porque foi algo que isto é unha recollida nunha aldea da parroquia de San Vicente no Grove. Me gustou moito porque fala de como a comunidade se sinte, digamos, honrada de ser mofado. Ese home que si ve que o resto da aldea lle sacan o carro na noite de San Xoán e a él non lle sacan, pois como se sentía como agraviado. Entón, como está eso a xente o ten tan identificado que hasta agradece que llo fagan porque quere decir que, bueno, que lle caes ben ao resto da aldea, non? Bueno, pois aquí tamén recorro a todas diferentes situacións que se fan nesta noite de lume de San Xoán e aí poño un texto que recollín na zona de Vila de Cruces, onde un home tamén me contaba, bueno, pois como sacaban os carros e como incluso os chegaban a colgar das árbores. Bueno, xa vos digo, todo isto está aí moito máis relatado. E despois paso ás festividades de Santos, donde, bueno, poño o 1 ou 2 de novembro e o día 11, non? Destaco esos 3 días como parte do mesmo ciclo porque, bueno, eu considero que son datas que están moi relacionadas coa parroquia de Mortos e cos ritos funerarios. Aí, bueno, pois aparecen esqueletos colgados nas árbores, xente que aparece vestida ou disfrazada para tratar de meter medo, ou no San Martiño, nos na zona de Ourense, pois o San Martiño unha festa que temos moi marcada no calendario porque nos magostos, en eses magostos pois tamén se utilizaban, a xente pois se tiznaban uns outros con eses restos de madeira queimada. Bueno, isto está recollido nunha aldea do concello de Abeiga, na parte alta de Trevinca, nos fala de como nesa noite dos apegotes, nese 28 de Nadal, pois aparecían do mesmo xeito que no día de Santos, pois aquí aparecían, poñían tamén cabazas ou calacús, que trataban de, bueno, que poñían polas rúas, das aldeas para tratar de meter medo e me parece unha cousa moi curiosa. Bueno, esta noite das apegotas donde se dan novas falsas e dice, oye, vai a tal sitio que te están esperando, bueno, para que vayan. Tamén me contaba esta mesma señora como tiñan o costumbre de imitar os animais da casa, pois ahogando, como que se salira, entón era pola noite, salían a buscar e resulta que ali non había, pensaban que si era o demo, que se os animais bueno, o conta está relatado aí, sí que hai un
verbatín aquí que está penso que está moi curioso, moi interesante. Aparecen disfrazados nos fiadeiros para intentar tamén irrumpir nesa calma e facer as súas bromas. Incluso me contaban en algún sitio como levaban azufre metido ardendo, simulando así facendo un fumo que daba unha aurea máis e que a xente escapaba, se metían por onde podían. Situacións moi curiosas e moi interesantes. E aquí tamén, como falaba antes, apareceu de poñer o burro. E con esta, aquí puxen esta cabaza, que é unha simulación do que vos falaba antes, do que nos falaba esta muller de antes. E despois, nesta noite, trouxen tamén a colación o que as filloas, porque pola miña zona faise, en moitos sitios aproveitase para facer a matanza o mesmo día de Nadal, o 25, porque cando a familia se xunta. Entón, nesa festa se fai a matanza. Entón aparecen nese día, nos días posteriores, as filloas. E tamén tiñan o seu ritual de brincadeira e de broma, onde aparecían as filloas de trapo, non? As mulleres se xuntaban, entre todas as filloas metían unha feita nun trapo e despois yo levaban á mesa, estaban os homes e a quen lle tocaba intentaban, e despois tamén o de dar o filloazo, que era que se puña un plato no medio onde estaban todas as filloas, a xente iba enrollando e collendo a súa, entón, mentras un enrollaba e o outro estaba esperando, facías así e lle dabas, todo ese tipo de situacións que están aí relatadas. E, máis ou menos, en definitiva, este é o que son, ao longo destas 50 páxinas, o que eu contei nese traballo, que forma parte desta colección de cadernos da Sociedade Antropolóxica Galega, que neste momento, ahora nos presentarán outro, aí eses que hai aí, son traballos que esta sociedade vai facendo e que merece a pena sacar peito, por penso tanto traballo feito, dende o meu punto de vista tan bo, e que axuda tanto a cultura e a etnografía galega. Con isto eu xa remato a miña presentación. Gracias. Moitas grazas, Carlos, pola túa asistenza e pola túa presentación. Moi interesante o traballo. Estaremos pendientes de máis traballos que fagas e que nos compartas. Graciñas. Gracias. Imos agora...